águas rompan en mí, cae escuma e a paixón dun amor atlántico. Do antigo mar contan os cronistas que a todos os portos galegos nacidos con vocación mariñeira chegaban peregrinos camiño de Compostela. Desde Ribadeo a Padrón, polo mar dos Aguillóns ou polas apacibles rías, sempre arribaron barcos xacobeos procedentes de Escandinavia, da Bretaña ou de Inglaterra. Os primeiros documentos, xa no reinado de Alfonso VII, falan das peregrinacións por vía marítima, situando o principal lugar de arribada no Burgo do Faro, ao fondo da ría da Coruña. E din que a partir do ano 1209, coa fundación da Coruña como vila, os accesos a Santiago por mar perfílanse principalmente polo seu porto internacional. Ata el chegan desde entón naves de peregrinos procedentes de todo o Golfo de Vizcaya, do Canal da Mancha e dos mares do norte e do Báltico. Nace así o chamado Camiño Inglés, que é a ruta que seguen, ademais, bretóns, flamengos, escandinavos e os peregrinos procedentes dos países europeos atlánticos. O actual Camiño Inglés segue o trazado da ruta medieval máis transitada entre Santiago e a Coruña, que se coñecía como Camiño Real. Yo me acuerdo que cuando hicimos nosotros en el año 93 el camino, conocimos a un holandés, parece ser que era un tío de mucho dinero, y aquello que coincidimos, porque había muy poquita gente también en aquellos tiempos, y me dijo aquel señor una cosa que no te se olvida nunca. Dice, yo la edad que tengo, dice, me he dado cuenta ahora de que no tengo amigos. O sea, yo pensaba que tenía muchísimos amigos, y entonces me he venido a hacer el camino, que aquí no me conoce nadie, y si en el camino te dan un trozo de pan o un trozo de chorizo, saben que te lo dan de corazón, no porque es quien eres. Sigo una tradición, costumbres que esta vez mi tierra me enseñó. Vivir con el misterio de saber si vengo o voy. Y aunque lo tengo claro, solo muestro indecisión. La confusión no es mi defecto y hasta hoy me entrego como y cuando quiero solo yo. Ahora ya sabes dónde voy, dónde dejé mi corazón, dónde mi corazón, dónde mi corazón. Nada máis desembarcar na Coruña, sentirá o navegante peregrino a mesma emoción que embargaba os que no medievo procedían de Flandes ou Inglaterra. Porque está xa na cidade da luz, en unha ben disimulada prolongación do mar. Terá tempo de seguir o camiño. A Coruña quere antes de nada brindarlle os seus segredos, para que atope o instante fermoso no que a luz urbana sorprende. Así aparece a alma de cristal desta cidade en forma de galería que todo o reflite, fronte á postal mariña dun porto no que destaca un castelo. É a bella fortaleza de San Antón, convertida en museo arqueolóxico, que garda entre as súas paredes moitos dos signos da historia de Galicia. Sobre o horizonte mariño érguense desde este lugar dúas torres. Unha é o símbolo da modernidade, desde o que se exerce o control de todo canto barco se move no espazo atlántico, e polo tanto guía dos navegantes peregrinos que chegan a este porto na actualidade. A outra torre é o Faro de Hércules, referencia histórica da cidade e do seu mar ao longo dos séculos. Desde o seu contorno a vista alcanza outra mostra de artística modernidade que mereceu o nome de Torre Milenio. A cidade da luz ben coñece o impulso dos novos tempos, pero sabe conservar os símbolos tradicionais do seu pasado. Así é posible pasear en tranvía xunto ao mar, ese mar que case rodea a capital como se fose un barco. E segue o lindo amar auténtico. Por iso o peregrino camiña polo paseo litoral para descubrir a luz e a vida dunha costa que desemboca noutro museo, o que chaman Casa dos Peixes.
E o mar mira tamén cara os museos modernos, como a Casa do Home, fronte á Enseada de Riazor, a grande praia urbana. Outro museo de Belas Artes esperta a curiosidade do xa camiñante peregrino en pleno centro histórico. A cidade histórica de rúas empedradas é tamén como un museo que garda os segredos do pasado entre as paredes dos seus edificios. Rúas e prazas traen o recordo dos gremios medievais. Sen embargo, os peregrinos do medievo que chegaban por mar á cidade tiñan como primeiro destino a Igrexa de Santiago, fundada por Afonso IX a principios do século XII. A benzón do apóstolo caía sobre eles para curalos dos males da longa travesía marítima e darlles nova forza para proseguir a ruta ata Compostela. Aínda que en todas as igrexas se oficiaban cultos relacionados coa tradición xacobea. Unha das máis concorridas foi e aínda hoxe a Colexiata, a igrexa que o gremio de mareantes ergueu en honra de Santa María no século XIII. Os mariñeiros acoden a rezar a Virxe o comezo e o regreso dunha nova travesía, como onte o facían moitos navegantes peregrinos. Outra igrexa que calmaba a sede espiritual dos peregrinos era a de Santo Domingo, esta de estilo barroco, construída no século XVIII e cunha rareza. A torre semella torcida con respecto ao resto do edificio. A luz especial desta cidade entusiasma o peregrino, que se sorprende coa expansión que sofre a Coruña no século XIX, cando a burguesía descobre as bondades das casas con galerías. E máis aínda se asombra cando traspasa o lintel da pescadaría para entrar na Praza de María Pita, que preside o magnífico edificio do concello. O camiñante acaba de descubrir unha cidade luminosa que se debate entre un dilatado pasado e unha actualidade plena de modernidade cambiante, que ten como mellor aliado o mar. Xa na zona portuaria pasea polos embarcadoiros coa lembranza daqueles primeiros navegantes peregrinos que converteron a Coruña en porto internacional. E se hoxe en día son poucos os peregrinos que arriban a estes peiraos, si son moitos os turistas que chegan nas súas propias embarcacións, ou nos numerosos buques cruceiro que fan aquí escala. Son os peregrinos do novo milenio, os que aínda se sorprenden de como a beleza da noite invade esta vez a cidade da luz. आज खुशी मनाओ आज दिन खुशियां दा una festa festa mia fistera todo mundo como bello de mar. Para mí lo más importante del camino es la fe. Una persona que tiene fe no importa los kilómetros y no importa si no tiene dónde dormir, sino en la confianza en Dios. Convértese o mar da Coruña en motivo esencial da paisaxe desde que o sol irrompe entre as encarnadas nubes de cada alborada, porque o mar é quen mestura sobre as súas ondas a luz que todo o ilumina, provocando espellos de azuis infinitos, de estrelas de prata entre os barcos que regresan, de luz de ouro que esperta soños e invita a navegar por ignotos horizontes, que todo é posible cando o día avanza cara ao mar. Este Atlántico urbano da Coruña é tamén quen marca os límites da beleza litoral. É un mar que resplandece de luz intensa do mediodía, a luz que pon encarnados os ceos de inverno. Circunda o mar da Coruña o Paseo Novo, van e veñen xentes cara ao faro de Hércules. E aquí, na bella torre, esperamos o momento no que o sol se agocha no horizonte para dar paso a unha lúa que asoma tímida entre nubes frías, as nubes que nos visten de noite. Galicia como a ti, hermosa de norte a sur, llegaré, meu querer, a todas las tuas costas. Galicia como a ti,
lo importante es la improvisación, igual que lo de ahora, que ahora me habéis pillado ahí en medio del camino. Eso es lo más bonito, que te encuentres con historias cotidianas, pero si las vas a buscar ya a lo mejor no salen tan bien. Lo bonito es esto, encontrarte pues con personas que te ayudan, que te dicen bos días o buenas tardes, etcétera, etcétera. Procedían do norte de Europa. Eran ingleses, irlandeses, bretóns e escandinavos. Viñan polo mar na busca da tumba do apóstolo Santiago. Os primeiros navegantes peregrinos recalaron no século XI, no Burgo do Faro, o fondo da ría da Coruña, no que entón se consideraba o porto máis seguro para as embarcacións da época. Era inglesa naquel tempo unha ruta marítima insegura e que poucos eran capaces de soportar. Por iso decreceu a súa importancia en beneficio dos demais camiños terrestres. Sen embargo, na actualidade cada día conta con máis peregrinos e entusiastas navegantes. Esta ruta xacobea marítima, recuperada gracias aos modernos sistemas de navegación e os excelentes portos deportivos galegos que ofrecen todo tipo de servicios. Xa vimos como o navegante peregrino buscaba na coruñesa Igrexa de Santiago o seu primeiro contacto espiritual co apóstolo, tras a peripecia dunha complicada ruta marítima. Por iso, o camiño inglés parte na actualidade deste templo. Atravesa a cidade pola Porta Real e María Pita. Segue cara aos cantóns pola Avenida da Mariña e desde ela ata 4 camiños. E abandona a Coruña polo antigo Camiño Real de Castela. As pontes son claves neste traxecto inicial do Camiño Inglés de Santiago. E así o entenderon os cabaleiros templarios, que protexían tanto o do Burgo sobre o río Mero, que recuperou actualmente todo o seu esplendor medieval, como o de Alvedro. Desde aquí son 74 kilómetros de sendeiro que agardan o peregrino ata Compostela, pero de seguro que os tomará con calma, a vista da beleza da paisaxe e dos interesantes vestixios xacobeos que encontrará no traxecto. O paso sáenlle pequenos lugares e aldeas, no medio de paisaxes verdes que falan dunha eterna primavera, neste lugar no que aínda é posible o esplendor e a transparencia dun día gris, diferente. E aínda que non quedan restos do antigo hospital de peregrinos de Sigrás, este é un bo lugar para facer unha primeira parada. A igrexa de Sigrás está tamén baixo a advocación do apóstolo Santiago e conserva a súa estrutura medieval. O camiñante quererá desviarse ata a capital municipal de Cambre, para coñecer a fermosa portada da igrexa de Santa María, construída no ano 1200, o que explica o seu estilo románico en transición cara ao gótico. Este templo formou parte dun influente mosteiro, por iso non sorprende que quixera ser catedral, daí o corredor que rodea o altar maior. O peregrino retomará o camiño a tempo de admirar o confín dos verdes prados, que estamos en terra de excelente cabana gandeira. E os ríos menores, nas súas marxes ofrecen bons lugares para repousar. E edificios nobres, como os pazos que atopará ao paso en Dozro e Anceis. Logo de deixar atrás o norte do concello de Carral, entra en Abegondo o compás que lle marca o río Barcés, que dá orixe ao encoro de Cecebre, espazo natural protexido e lugar paradisíaco desta zona. O pé deste camiño, que tamén foi real, como lles dicíamos, encontrará o peregrino a casa que tivo como ilustre hóspede o rei Felipe II, cando ia camiño da Coruña para embarcar cara a Inglaterra. O camiñante cumprirá etapa en Bruma, pequeno enclave do concello de Mesía. Aquí o antigo hospital de peregrinos converteuse nun excelente albergue, no que encontrarse cos peregrinos que desembarcaron no porto de Ferrol, tamén punto iniciático deste camiño inglés.
Bueno, pues yo vine al camino solo, desde Tortosa, que soy del sur de Cataluña, y bueno, ya llevaba la idea de que encontraría gente, ¿no? Tampoco no es que fuera que me gustara mucho ir solo. Y sí, tuve la suerte que el primer día encontré un grupo de americanos que estudiaban español, casi todos hablaban muy bien el español, un vasco, un señor irlandés también, y poquito a poquito nos fuimos montando un grupo, es que hicimos como una familia, y fue muy bonito, la verdad que fue muy bonito. Na costa norte desta Galicia de crenzas mil, o sol acéndese sobre a néboa do mar para que encontre en porto o navegante peregrino, as meigas e os magos, os druidas, os nobres cabaleiros de Camelot, os protectores do Santi Espíritu, todos eles personaxes de historia ou lenda reflectidos nos espellos do interminable horizonte marítimo. Porque os camiños do mar traennos esta vez á Galicia dos bosques sagrados, do santuario do apóstolo Andrés, da costa con rochas de agulla, do irremediable verde ao pé do sendeiro que vadea o río, do espazo polo que se move o cabalo en liberdade. Que todo é posible nesta ruta marítima a Compostela, a que, desde o medioevo, seguen escandinavos, ingleses, flamengos ou bretóns. O navegante peregrino poderá admirar desde a bordo as paisaxes cantábricas e atlánticas do norte máis norte peninsular, que aquí únense os dous mares. E no último treito ata este porto poderá descubrir a incomparable beleza de rías, praias e acantilados, inimitable paisaxe de azul limpo e de estatuas de salitre. Trala máis bela travesía próxima á costa, arribará ao ferrolán e medieval porto de Curuxeiras, que será onde o navegante peregrino inicia a pé o camiño inglés a Compostela. Y bueno, teníamos ganas de hacer algo para celebrar que estamos vivos, ¿no? Y pensamos que era una buena manera era hacer por lo menos un pequeño trozo del camino. No tenemos muchos días y la verdad es que la experiencia es fantástica. El paisaje es maravilloso y bueno, la gente que estamos encontrando que nos acoge estamos encantados. Después los peregrinos estamos encontrando gente increíble. O xogo milenario entre o mar e a terra deu lugar a unha ría. E na boca da ría xurdiu un castro que chamaron Curuxeiras. Do castro naceu unha vila coñecida como Libonca. A vila medrou ata converterse na cidade do mar. Nacía Ferrol. O mar é unha forma de vida e a ría un valor. Así o conta a historia, escrita en pedra, que tomou forma de castelo. Os castelos desta ría convertérona en inexpugnable. E así Ferrol, o porto, din, é o mellor do Atlántico. A este porto chegaron os primeiros navegantes no século IX, na busca do espírito xacobeo, o que reconforta a alma. A proba atopámola no Centro Cultural Torrente Ballester. As súas paredes recórdannos que este foi o Hospital de Peregrinos do Espírito Santo. A partir da Idade Media, Ferrol esténdese cara á ría e cada rei de España quere deixar a súa marca nesta cidade do mar. Así, Felipe II converte a súa ría no punto de recalada e saída da frota real. Felipe V, o primeiro dos Borbóns, crea aquí os estaleiros para construir a primeira frota española. Fernando VI converte en cidade departamental e a Carlos III debelle Ferrol a construción do seu barrio máis emblemático, o da Madalena,
unha sucesión de edificios románticos que ocupan un perfecto rectángulo en forma de libra de chocolate. Pero volvamos ao mar. Os estaleiros, os arsenais, o porto, son unha parte fundamental do Ferrol do século XXI. O porto actual data de 1911, pero a súa transformación nos últimos tempos foi espectacular. A súa esplanada é a máis grande de España e os seus peiraos teñen os calados máis profundos desta área atlántica. E os peregrinos navegantes encontrarán nos pantaláns deportivos todo tipo de servizos. Claro que non só na superficie está o valor desta ría. Os seus fondos mariños son os máis interesantes de toda Europa para os biólogos que poden investigar 18 bancos naturais nun espazo de 25 km². Por iso a Universidade de Santiago creou aquí un centro de investigacións mariñas. Finalmente imos dar a volta ao Cabo Prior, pola estrada que bordea a costa. Ferrol conserva incólume a súa mellor paisaxe atlántica entre este promontorio e o Cabo Prioriño, con praias interminables e espazos naturais protexidos como o da Lagoa de Doniños. Este espazo turístico é un dos grandes atractivos da cidade do mar. La claridad me ha despertado. Me acerco a la puerta a mirar. Y aunque el día esté nublado, sabes que tengo que marchar y echo a andar por el camino, mochila a la espalda. Si estuvieras conmigo, es camino lo que voy a andar y es camino lo que queda cuando miro atrás. Algunas personas no tienen motivaciones especiales o específicas, pero vale la pena hacerlo simplemente por hacerlo. O sea, es absolutamente para tu espíritu, para tu cuerpo, no sé, se agradece. Si te gusta hacer deporte, hay que estar mínimamente preparado, es ideal. A cidade de Ferrol está chea de marcas xacobeas, xa que foron moi numerosos os navegantes peregrinos chegados ao seu porto a partir do século IX. E aínda que non son xa tan numerosas as peregrinacións por mar, na actualidade segue en uso e para gozo de todos a bella ruta. Parte do porto de Curuxeiras, cun peirao medieval do século IX. Os primeiros pasos daos o agora camiñante peregrino polas rúas do barrio mariñeiro de Ferrol Vello para, deixando atrás o Paseo da Mariña, chegar á igrexa de San Francisco, único resto dun antigo convento franciscano do século XIV. Desde 1847 é parroquia castrense e de estilo neoclásico. O peregrino atravesará logo a cidade polo barrio da Madalena, cheo de edificios modernistas que non pasan inadvertidos para quen os contempla, e desembocará na Praza de Amboaxe, recinto neoclásico que debe a súa antiga denominación de Praza de Dolores a que nun dos seus frontes construíuse unha capela baixo a advocación desta Virxe. Buscará o camiñante o antigo hospital de peregrinos no que hoxe se sitúa o Centro Cultural Torrente Ballester e retomará a cuadrícula da Madalena para chegar á Concatedral de San Xulián, un dos máis puros exemplos da arquitectura neoclásica. A súa fachada é de gran beleza e armonía. Camiñará o peregrino pola peonil Rúa Real, buliciosa e comercial, para admirar de seguido a Praza de Armas, onde se atopa o magnífico edificio do concello. É zona de respiro e fogar de pombas desde sempre. O camiñante seguirá a ruta da Praza do Callao pola Rúa do Carme para chegar ao Cantón de Molins, antesala dos Arsenais e bello soporte do antigo Palacio Consistorial. Mais alá da Praza das Angustias, con sobria igrexa neoclásica, o camiñante proponse abandonar a cidade polo que encara xa as avenidas de Esteiro e a do Mar, en plena Caranza, que é barrio popular e populoso.
Estados Unidos yo trabajo mucho y bueno, trabajo es trabajo y no lo quiero hacer mucho, y cuando trabajas todo el tiempo piensas el trabajo, y cuando estás en el camino puedes pensar otras cosas. Es bueno, me gusta. A auga segue sendo a principal protagonista desta ruta xacobea que desde Ferrol busca Compostela, tras a travesía polos mares do norte. É o Xuvia quen encadra a mellor paisaxe. O Xuvia debe o seu inicio ao ría Ferrolá. É tamén o río o mellor aliado do peregrino que acaba de abandonar Caranza, encamiñando os seus pasos cara a Narón, pola Avenida do Mar. Este traxecto veu cambiar en Narón o espazo rural de hortas e camiños de terra polo polígono industrial da Gándara, ateigado de actividade fabril en detrimento dos encantos da ruta. Malia iso, o camiñante sorpréndese por este humano contraste de guindastres de estaleiros a un lado, industrias ao outro, e o inicio da ría case perfecta. Cando aínda faltan 111 kilómetros para chegar a Santiago, o peregrino busca e atopa, case a pé de ruta, a primeira xoia da arquitectura relixiosa do camiño inglés. O templo de San Martiño, único resto do antigo mosteiro da Orde de Cluny, primeira referencia monumental de Ferrolterra, que contén os máis populares estilos, entre o románico e o barroco. Esta era a primeira igrexa coa que se atopaban os peregrinos, aínda medio mareados pola travesía marítima. Os ríos menores, ademais do Xuvia, son os creadores dunha paisaxe de muiños e elementos etnográficos, que nestes lugares